Que foi primeiro para ti, a escritura ou a televisión? Como as combinas? Ola Rubén, pois mira, vouche dicir aquelo tan galego que é o de depende, non? Porque depende que entendamos por escribir. Eu escribín dende moito antes, pero publiquei, pois sí, cando posiblemente xa andaba pola tele. O que é a ficción, o que teño son 2 libros anteriores nos que estaba traballando na radio, pero moi noviña, acababa de empezar, eran libros de encarga que me fixeran sobre temas de bioloxía. A ficción chegou máis tarde, no 2005, e xa andaba pola televisión de Galicia, sí. María, como descubriches que querías ser escritora? E querías ser de pequena? Pois mira, Carla, eu creo que pensei en ser escritora, pero como un soño, non como unha realidade, non? Cando era pequena, un pouco por obriga, sabes cando comezan a dicirche todo o mundo que vas ser de maior, que vas ser de maior? Entón, pois, reflexionei, non, para poder contestarlle á xente. E pensei que quería ser 3 cousas. Pensei que quería ser presentadora de televisión, que quería ser médico e que quería ser escritora. De contado me din de conta que había un conflito, porque unhas eran cousas de ciencias e outras de letras, aínda que despois conseguín ser de ciencias e de letras, e non pasa nada. É unha tontería o de ter que guiarnos polo camiño das ciencias ou das letras exclusivamente, todo se pode mesturar, non? Entón, bueno, pois empezou aí, non fun escritora, fun presentadora de televisión, non fun médico, pero fun bióloga, ou sexa que, bueno, andei un pouquiño cerca, non? Cales foron os teus incentivos para comezar a escribir? A que idade? Podes nos contar cales foron os teus referentes? Pois os incentivos ou un pouco pois os comezos, mira, a verdade é que as 2 veces que empecei a publicar foi porque me empurraron cousas. Primeiro, eses 2 libros que che contaba, os primeiros, moitos anos antes, 96, 97, de non ficción, que foron unha encarga sobre temas biolóxicos para nenos, e despois, cando cheguei ao 2005, un pouquiño antes, pois houve un parón profesional na miña vida, porque quedei pois en traballo. Estiven 7 meses fora e pensei, que máis sei facer? Sei escribir. Entón mandei 2 libros que tiña unha editorial, dixéronme que si a primeira e tiven esa sorte, porque se me din que non, igual non seguía intentando, non? Pero foi así. Eses foron para min os comezos profesionais. Eu quería saber que foi o primeiro que escribiches. Ola Mariña, pois o primeiro que escribín foi ese libro de encarga do que vos falaba, que era un libro sobre ecoloxía na aula. Pedíronme como un manual para traballar a ecoloxía para os rapaces pois de primaria ou un pouquiño máis, fixen un libro pois que foi o máis divertido posible, que falaba deses temas de ecoloxía. Dos teus libros, cal é o teu preferido e por qué? Pois Irene, non che vou poder contestar. Mira, teño 2 fillos e se me mandan escoller entre eles non podería. Teño 2 brazos e teño que escoller cal perdo, tampouco podería, aínda sendo destra. E cos libros pasache o mesmo, a todos lle tes cariño por algo, todos levan moito traballo, todos en todos pos moita ilusión, entón eu, de verdade, non sei escoller entre os meus libros. Cal foi o premio para ti máis importante como escritora? A ver, Anxo, o premio máis importante, que difícil, non? Sinceramente, eu sinto, e digo de corazón, que o premio máis importante sodes vós, ou seja, cada persoa que le o teu libro, ese é un premio para unha escritora, non? Cada persoa que colle esa historia que ti escribiches e que a fai súa, e que sinte cousas, que se emociona cando lee, ese é o gran premio, e dende logo que non hai outro, non? E logo premios dos formais, pois mira, aquí hai
teño un premio que creo que podedes ver, que é o Premio Lazarillo, que foi un premio importante xunto coas mencións que tiven da Biblioteca de Múnich, que son, pois, escollen os mellores libros do ano, os mellores libros do mundo, non? De literatura infantil e juvenil, estiven 2 veces aí. Eu creo que foron as cousas máis destacadas e que me valeron para abrirme portas despois. Cal foi o teu mellor ano profesionalmente? Ai, Hugo, que difícil mo pos, é o mellor ano profesional. Eu son tan positiva sempre, ata con pandemias, que creo que o mellor está por vir e que o mellor vai ser este ano, ou o que ven, ou o seguinte, cada ano direiche eso. Non sei que ano foi o mellor, sei que me pasan cousas maravillosas, increíbles e moi alucinantes cos libros todos os anos, todos, e non sabería escoller un. Pasouche algunha vez que investigando para escribir unha novela atopaches un fío do que tirar que che inspirase a escribir o seguinte? Pois mira, Soraya, non me pasou nunca que investigando un tema me aparecera outro. Dese xeito non. Pero sí me ten pasado que escribira 2 libros á vez, sabes? Por momentos, non todo continuado, pero cando ás veces desafogaba de un libro, pois como As horas roubadas, que tiña moita carga dramática, non? Pois desafogaba escribindo un libro infantil polo medio, que fose divertido ou de risa. Esas cousas teñoas feito. Entón, ás veces unha historia búscate a levar outra, eso sí me ten pasado, ou incluso outra diferente para desfacerte da anterior. Eso sí, o de atopalo buscando documentación non me pasou de momento. Por que decidiche falar sobre Isabel Zendal e a vacina? Por que decidín falar de Isabel Zendal e da vacina? Mira, Gabriel, em, foron varias cousas ao longo de varios momentos da miña vida, non? Como que houbo varias chamadas de atención sobre ese tema. O primeiro que pasou foi que cando estudei bioloxía, os biólogos, moita xente non o sabe, pero son quen fan as vacinas principalmente, non? E os xenetistas, que tamén son biólogos principalmente, e os biotecnólogos, non? Entón, aconteceu que nos explicaron a orixe das vacinas, o de Jenner, que conto no libro, e que nos falaron moi por riba de Balmis. Contáronos que Balmis levara a vacina dende España ata América nunha cadea humana de vacinación con nenos que cada 10 días se vacinaban, que aquelo foi de 1803 a 1806, 3 anos sen perder a vacina, vacinando cada 10 días, 10 días, 10 días, 10 días para non perdela, non? Pero eu despois, claro, cando estudei o libro, cando investiguei, vin que foron moitos máis anos, porque os últimos que chegaron foi Grajales, e Grajales chegou en 1814, ou seja, é unha fazaña de tal dimensión, tan imposible, e fixérona, non? Que eu, dende que a coñecín, pareceume increíble. Non me contaron daquela que saíron do Porto da Coruña, que había nenos galegos, que estaba Isabel Zendal. Eu dou moitas charlas, médicos, biólogos, enfermeiras, xente que me di que a día de hoxe tampouco llo contaron onde debían, non? Ou estudantes como a vos de eso de bacharelato, non ven os libros de texto, algo tan increíble como iso, non? Se fóramos americanos de Wichita ou de Wisconsin, seguro que o sabíamos, que o estudábamos, que fachendeábamos e que pensábamos que éramos os mellores do mundo por ter conseguido instaurar non a vacina, senón a vacinación. Eles foron os primeiros que usaron a vacinación como un método de medicina preventiva no mundo. Debémoslle todo o que veu despois, non? Demostrar que esa vacinación se podía facer así. Facían as xuntas de vacinación, deixaban xente vacinando, levaban libros para aprender, levaban o soro in vivo en rapaces, o mellor que había, non? Entón, eso por unha banda. E por outra banda, pasoume despois que cando xa era xornalista, traballaba na Televisión de Galicia, fixe unha reportaxe sobre 2 persoas que veñen os agradecementos nos libros, do libro que son
Joaquín Pedrido, Toño López, non? Eles foron os xornalistas que investigaron, que descubriron os nomes dos nenos, o nome de Isabel Zendal auténtico, que o fillo de Isabel Zendal era fillo natural e non adoptado, que foi Balmis, quen despois o cambiou. Eles aprenderonnos un montón de cousas, investigaron e conseguiron datos únicos. E cando eu fixen esa reportaxe, rematei a reportaxe con un rol, non? Con unhas letras que subían no vídeo no que saían o nome de cada neno coa idade, que era ese achádego que eles fixeran, non? Cando o vin, chorei, emocionouse o montador de vídeo, emocionouse o realizador, emocionáronse todos os do programa que o viron e despois emocionouse a xente cando se emitiu, non? Na Televisión de Galicia, porque realmente ver esa lista de nenos coas idades era algo alucinante, eso conseguiron eles. Entón foi nese momento cando pensei que iso había que contalo e que había que facelo dunha maneira que chegara ao corazón e que nos fixera sentir pois o que eles sentían e por iso escollín novela e novela histórica para facer iso. María, ¿de onde sacaches a inspiración para este libro? Pois mira, Jesús, non sei de onde ven a inspiración. Sei de onde saíron as gañas de escribir o libro, que é o que contaba antes, pero o asunto da inspiración pregúntamo moi a miúdo, non sei en que te inspiras, sei que decidín que quería contar a parte do hospicio, quería contar a parte galega, que cando chegaban ao mar, eso xa era historia, xa non o quería contar, quedou no epílogo, pois, non sei, un bo día decides, tomas decisión sobre que escribes e vai saindo a historia e vai fluindo. A explicación, eu que sei, eu nas musas non creo, creo no traballo. Canto tempo lle dedicaches a investigación previa a escribir Os nenos da varíola? Ai, Nerea, a documentación levoume 12 anos, que se di pronto. Non foron 12 anos exclusivos, ni moitísimo menos. Eu non investiguei, iso quero deixalo moi claro, eu que fixen foi recompilar. Como unha xornalista, como unha escritora, non son unha investigadora que descubrira cousas, nin o pretendía, nin o busquei, non? Eu xuntei, e xa para xuntar levoume moitísimo tamén porque non estaba dedicada só a iso, eu tiña o meu traballo, a miña familia, escribín moitos outros libros nese tempo, pero sí que pasaron 12 anos xuntando cousiñas e houve un momento no que pensei, xa podo escribir a historia. Tamén houve 3 veces nas que estiven a punto de plantalo e de deixalo. E como te documentaches para Os nenos de variola? Mariña, pois documenteime buscando que investigadores había, onde se tratara ese tema, que se sabía del, pois coa axuda de Toño que vos contaba antes e de Joaquín, pero tamén buscando datos de referencia histórica. Quería saber como eran as amas de cría, quería saber como eran os hospicios, quería saber a mortalidade que había na época, quería saber a maneira de vida, como era a Coruña, como eran os barcos ás Américas. Por iso me levou tanto tempo. A min gustaríame saber canto tardaches en escribir o libro dos nenos. Pois verás, Paulo, despois dos 12 anos de documentación, cando me puxen a escribir, escribín relativamente rápido. Creo que o libro saiu pois como en ano e medio. Xa vos digo que eu dedico a moitas outras cousas, non estou todo o día escribindo, non son unha escritora a plena xornada, non? Entón, levoume eso, que para min é moi pouco. E por que me levou pouco? Pois porque como xa sabía tan ben como era Balmis, como era Salvani, como era Isabel Zendal, ou como podía intuir eu que eran, como era a vida nos hospicios, como sabía todo iso, e que quería contar cando me puxen, pois os personaxes fluían e tiñan un asento, non, para poder contar todo. Cal é o teu personaxe favorito do libro? E a parte preferida? Ai, Rubén, que difícil escoller un personaxe. A min gústame todos. Pose Roibanes, encántame Inés, encántame ata Tomás o malo, non?
que no seu papel de malo, pois está ben. Eu creo que unha escritora escoller os seus personaxes é moi complicado, porque non só os principais son importantes, tamén os secundarios, ata as monxas, non? Valentina, todos son importantes. Non podería escoller un personaxe ningunha parte que eu prefira, non, do libro, pois porque todo saiu de min, entón é moi difícil. De poder, cal sería o personaxe dos nenos da variola que che gustaría coñecer? Pois mira, Pablo, se puidera coñecer xente do libro, hai personaxes de ficción e hai personaxes que inventei eu, por tanto, e outros que son reais. Quen son os de ficción? Os de ficción que non podo coñecer porque non existen son todos os que quedan en terra menos Pose Roibanes. Eses inventei no seu, non? Por que os inventei? E porque non quería facer un neno malo, non quería facer un neno mentir, non? O seja, eu quería que houbera personaxes creados por min que encaixaran na historia, que tiveran unha función e contaran cousas, e logo estaban os históricos, non? Dos que sí que sabía. Entón, por iso o libro ten dous finais. Ten o final da historia, que é un final aberto, iso quere dicir que quedan abocados pois Tomás a morrer, ou queda abocado a nai a levar o neno, ou queda Inés traballando, pois seguramente despois se vexan, seguramente el non colle a variola Ezequiel, non? Porque tomou moitas precaucións. Iso é o final aberto, e logo está o final da historia de verdade, que iso conto no epílogo. Sube no barco, pasa todo iso, e iso é o que se sabe o que conta a historia, non? Quixen diferenciar. Entón, se puidera coñecelos, os de verdade, gustaríame coñecer a Balmis, coñecer a Isabel, pero teño moita curiosidade, fixádevos, por Salvani, que ata morreu, e tiño curiosidade por coñecelo. E tamén teño moita curiosidade por Pose Roibanes, que era galego, era unha persoa adiantada ao seu tempo, un vacinador, non probou a vacina no seu neto por unha inconsciencia, probouna porque sabía que funcionaba e quería protexelo, non? Pois ao mellor eses antes que os demais, fixádevos, Crees que o libro do Nenos da Variola nos podería axudar a comprender a situación actual coa pandemia? Álvaro, pois por suposto que os nenos da variola axudan a comprender a pandemia. Cando eu escribín esa novela, preocupábame moito que a xente entendera o terror, porque a variola foi a enfermidade que máis persoas matou na historia da humanidade. E cando xa non ves unha enfermidade, perdeslle o medo, non? Pero, bueno, saiu o libro, a xente comprendeu-no perfectamente, pero é que agora sabemos o que é o terror, que nos metan na casa, que nos confinen, que teñamos que depender dunha vacina, dos investigadores, da investigación, que teñamos que depender de que todo o mundo poña esa vacina, porque senón non funciona, que nos poidamos sentir culpables de se nos transmitimos a enfermidade aos demais e se nos salvamos e morren os nosos parentes, non? Bueno, pois todo isto era elevado ao cubo ou a moito máis coa variola, porque a variola non mataba o 1% de persoas maiores ou persoas con problemas, mataba o 30% da poboación en xeral, que podíamos ser ti, eu ou calquera da nosa familia, alguén que estivera sano, de calquera idade, de calquera estrato social. Entón, sí que se aprendeu moito dos nenos da variola, do que eles conseguiron, da unión, de ser persoas solidarias, de traballar polos demais, de vencer, de que un salario non paga cousas que faz, por exemplo, cousas que fixemos na pandemia, como os sanitarios, como os xornalistas, como os científicos pelexaron, non? Todo iso está aí. E logo, Balmis, xa vos decía antes, foron os primeiros que conseguiron instaurar a vacinación de maneira científica e conseguir que funcionaba. E despois, no ano 70, a Organización Mundial da Saúde decidiu facer unha vacinación masiva no mundo, ir a pola varíola, rematar con ela, e conseguirono. A seguinte enfermidade que se vai erradicar, posiblemente antes que o coronavirus,
pois pode ser a poliomielite, porque queda 2 cepas en 2 lugares do mundo. E sabedes por qué? Pois porque hai lugares do mundo onde non se vacina públicamente, onde non hai unha sanidade pública que nos vacine, onde non vayas a poñer pois ao Monte do Gozo ou a non sei que sitio, ou a Cidade da Cultura ou a un lugar que te citen ali a poñer a vacina, non? Entón, realmente, o mundo, cando quere loitar contra algo, sabe facelo, pero temos que unirnos todos. Hoxe en día estamos a vivir unha pandemia. Crees que algún día farás unha novela dela, como fixeches coa varíola? Quen crees que serán os personaxes dela? Gerai, pois eu pensei que xa iba a haber un monte de novelas sobre a pandemia. De feito, pensei que había moita xente novelando sobre a pandemia durante o confinamento, pero non parece que fora tanta, non? Sí que haberá, ten que habela por forza, historias da pandemia, e supoño que serán historias cotiás, non? Dos axentes que tiveron que ver aí dende o confinamento nas casas ata, por exemplo, os científicos conseguindo a vacina, non? Eu penso que sí que haberá. Ser escritor en galego hoxe en día sería unha profesión? Canto diñeiro se gana? Irene e Santiago, pois mirade, eu sempre que falo incluso con outros escritores, falo de 2 palabras que son profesionalización e dignidade. Ser escritor ou escritora en lingua galega non acostuma a rendir o suficiente como para vivir porque somos un sistema pequeno. Somos 3 millóns de persoas, non todas len, non todas falan galego e non todas len os mesmos libros. Entón, realmente é moi difícil vivir dun libro e vivir en lingua galega. Como se consegue? Pois podese conseguir, hai moi pouquiños autores que vivan únicamente diso. Terías que ter un bestseller, terías que ter un libro que realmente funcionara moitísimo, pero, sobre todo, e no meu caso, conseguilo coas traducións, levando o teu libro orixinal en lingua galega. Eu son escritora en lingua galega, só teño un libro escrito en castelán que foi un encargo que é Quieres ser periodista, que é un libro da editorial Siruela. Os demais todos naceron en galego e dendo galego chegaron pois o castelán todos, o catalán, a linguas como portugués, italiano, polaco, filipino, chinés, unha morea delas, non? Entón, dun libro, habitualmente, o autor percibe de cada libro en torno ao 10%, no mellor dos casos, ou pode ser o 7, o 6, depende, se é un álbum ilustrado, o 5. Algúnas veces, algunhas editoriais cárganos os autores, descóntanos a nós a traducción, e en algunhas ocasións incluso se tes ilustracións sen ser ilustrado, non? Pero case ilustracións polo medio sen que sexa un álbum, pode penalizar o escritor. O escritor cobra pouquísimo, é mellor plantar tomates, non que ser escritor. Pero pódese facer. Como se fai? Pois eu creo que hai que escribir con calidade. Non interesa ter moito escritor en galego, sino bons escritores en galego, boa literatura en galega, que as cousas saian de aquí, que nos traduzan, que cheguemos a outras linguas, que por un libro poidas cobrar de diferentes sistemas distintos, non? Da literatura española, da literatura de outros países. Entón, cando empezas a cobrar deses libros e dos anteriores e as cousas van ben, aí sí que xa podemos falar de vivir da literatura. Pero xa vos digo que non é doado conseguilo e que a meirande parte dos escritores viven de outras cousas. Ti por que crees que me gustan máis os libros en castelán que en galego? Ai, Zan, pois xa me gustaría moito sabelo porque tes un galego precioso. Sabes que o galego, cando se fala, non todo o mundo fala igual, hai que non fala pois cunha prosodia, cunha maneira de falar case en castelán, ti tes un galego bonito. Nesa frase xa se nota que é un galego pois que é fermoso, non? Eso hai que conservalo. Penso que nos gusta o galego, ler en galego, cando lemos moito en galego, cando nos acostumamos a ler en galego. Se nos acostumamos a ler en castelán,
pois posiblemente prefiramos esa lingua, pero non debera ser. Non debera ser porque todos levamos dentro o galego e penso que temos que conseguir que nos guste tanto unha lingua como a outra, que son costumes, que non se debe deixar pasar. Veña, inténtao e busca os libros que che gusten e tira de aí e cando consigas permanece e dillo a outros para que tamén o fagan. Onde te ves en 5 anos? Crees que seguirás escribindo? Gabriel, en 5 anos que pode pasar vindo dunha pandemia? Eu creo que nos pode pasar de todo a calquera. Entón, se dentro de 5 anos sigo aquí, eu penso que sí, home, que hei de seguir escribindo porque me chifla escribir, porque cando remato unha historia xa estou pensando noutras para seguir contando. E sí, véxome de escritora dentro de 5 anos. Onde? Non sei, pero escribindo sí. Facer un libro non debe ser nada fácil. En que te inspiras ti? E que consello dirías a unha rapaza que queire comezar a escribir hoxe? Alba, non é nada doado escribir, é ben certo, pero é moi reconfortante porque creas o teu mundo, compártelo cos demais e iso é moi bonito. Cando sei que xente como a vos lestes o libro, igual non lle gustou a todo o mundo, pero a moitos sí, ou a algún sí, ou emocionastes vos. Tamén é certo que non se pode ler en calquera momento, cada libro ten un momento para ler, o mellor agora non che gusta en uns anos sí, ou noutro momento da túa vida. Pero eu creo que o máis bonito é compartir, é a comunicación, eso é a lectura, non? Eso é o que pasa entre os escritores e os autores. A inspiración xa vos dixen que non sei de onde sae, non creo nas musas, creo no traballo, eso sí. E o consello para escribir é doble. Por unha parte, ler, canto máis lees, máis aprendes, non? De como se pode escribir, pero sobre todo, a escribir apréndese escribindo. Así que busca a túa historia, ponte a escribir e non digas quero ser escritor. Non, poñome a escribir. Empecei a ser escritora. Iso é o que hai que facer. Bueno, isto é o bonus track. Creo que contestei a todas as preguntas, pero agora que xa contestei a todas, quero darvos as grazas de corazón por ler e, ademais, por algo máis importante que ler, que é asimilar esta historia, quedar con ela, facervos con cachiños dos personaxes e ser memoria viva de todo o que pasou. Iso é importante. Non podemos vivir sempre sen coñecer que houbo atrás, non? E a novela tamén vale para isto. Acabamos de estar nunha pandemia, estamos aínda metidos nunha pandemia e temos que saber que xa pasou outras veces, que non somos os únicos do universo, que pelexaron con ela mesmo cando non sabían o que era un virus, que xa ten mérito, e que imos sair. Como? Todos xuntos. Así que, de verdade, que disto temos que aprender moitas cousas. Grazas por lerme.